Moi boa tarde, benvidos, benvidas, benvides. Volvemos a estar aquí en directo con vos, para vos, dende as casas da mocidade, que agora mesmo, ola por aí se nos vai unindo xente, xa non sei desde dicindo se nos escoita, se nos ve ben, se nos corta. Notición, un notición importantísimo. Estamos abertos ao público, podedes vir. Si é verdade que temos moitas restriccións pola seguridade de todos, por suposto, pero nada imposible de levar a cabo. Escoitase ben, vale, perfecto, moitas gracias. Nada imposible de levar a cabo, mantendo distancias de seguridade, desinfectando todo o material que podamos pedir ou que se poida pedir para poder utilizalo, non habería problema, estamos aí para vos. De todos os xeitos, como sempre, estamos accesibles e alerta nas redes sociais, vale? Seguimos traballando para mellorar as casas, os nosos contidos, as nosas actividades. Estamos esperando a ver que nos depara a Semana Santa, tan desexada por todos e por todas, a verdade, que nos fai falta poder desconectar. Supoño que vos tamén, os que nos escoitades por aí, xa a tope, acabando a segunda avaliación. Moito ánimo, vos transmitimos moito ánimo, que non decaidades. E nada, que non queda nada, que o terceiro trimestre ademais pasa voando e o segundo xa está por rematar, así que xa está feito, curso feito. Hoxe, dentro dos directos facemos un impasse porque non é nin un directo de Elixo o teu futuro, nin un directo de Xuventude Activa, vale? Estamos hoxe preparados e preparadas para recibir a nosa sexóloga, vale? Imos recibir a Jan Costa, vale? A nosa sexóloga de man, que nos trai un tema para mí bastante importante, moi chocante tamén, que penso que igual hasta descoñecido para moita xente, e que haise que ir coidando en todos os aspectos posibles e máis cando falamos de sexo. Sempre decimos que na vida apréndese do erro, pero moitas máis veces preferimos que no sexo non errar, vale? Recordámosvos a todos, a todas, a todes, e que se non une xente, temos a vosa disposición un punto de preservativos gratuitos. Podedes pasar por aquí, solicitalos ou collelos, que están á man para poder collelos, non habería problema. É mellor ter sempre un preservativo de man que desexalo, vale? Así que nada, por eso non teñades pena, pasade a por eles. Vamos a ver se podemos contactar ca nosa invitada. Por aí se nos sigue unindo xente. Nada, tamén queremos seguir sabendo de vos, vale? Interésanos moitísimo que nos digades que tal estades, que vos apetece facer cando por fin podamos seguir abertos sen restriccións, vale? Queremos que nos propoñedes actividades, que veñantes e disfrutedes das instalacións tamén. Estamos para vos. Propoñede que no que poidamos facer, seguro que moito mellor se o plantexamos entre todos. A ver, por aquí. No, ainda non. Bueno. Por aquí. A ver.
a ver si podemos. Hola por aí que se nos sigue unindo xente. A ver se o fixen ben. Bueno, o dito, que estamos aquí para vos. Non dubidedes. Se necesitades, se tedes algunha dúbida con respecto a calquer outro tema, os centros de... os puntos... vale, perfecto, voi. Os centros, os puntos de información juvenil siguen accesos, para vos. Podedes pasar por aquí e informarvos do que necesitedes. De todo. Preciso unha beca, teño dúbidas sobre voluntariado. Imos ter charlas interesantes, de Elixo o teu futuro e Xuventude Activa. Para o mes que ven seguimos. Esta semana ainda temos outro a ver agora. Outro directo dentro de Xuventude Activa que parece moi super interesante, a verdade. Estarei eu aí pendente. A ver si podemos... Aleluya. Cosas de directo, aquí estamos. Aquí estamos, ¿qué tal, Jan? No se me ve bien, sí. Perfecto, si non que nos digan por aí, pero creo que sí. Me escoita tamén? Eu perfecta. Vale, genial. Eu creo que si non que nos digan. Ensaiando a estas horas, ou seja, que se escoitades o fondo musical de trombón non é miña culpa. Perfecto, máis amenizado, si posible, vaya. Ahora. Ben. Bueno, que tal... Ai, perdón. Sí. Ok, xa estou, así escoitamos menos. Eso é. Que tal todo, Jan? Moi ben. Ben, todo preparado, supoño, para a túa conta. Non. Ainda non, pero bueno. Vamos medrando, que é importante. Eso... Importantísimo. Sí. Bueno, estáballes comentando os nosos seguidores que o tema de, como comentamos sempre, o tema de errar na vida está ben, pero no sexo é mellor non aprender dos erros, porque a veces, pues, non porque nos poidamos arrepentir, pero bueno, é mellor non errar en determinados temas. O sexo, para nós, eu penso que é mellor estar concienciado, informado e seguro. Sí, consensuado, comunicado, acordado, con unha mesma e cas demais persoas con as que estemos, non? Eso é importante. Este bo trato a unha mesma, as relacións que temos e que tamén é como unha gotiña no mar, non? Que se vai expandindo, que de maneira social tamén aí está presente. Así que é importante. Non lles quixen desvelar, porque por si acaso non viron o noso cartel, o tema que nos temos aí intrigados, pero podémoslo decir xa. O tema de hoxe, que a mí me parece moi chocante, moitas veces estamos desinformados, porque o vamos a ver agora, porque seguro que descubrimos cousas das que non coñecíamos, é as drogas e a súa influencia na sexualidade. Bom, eu convido as persoas que nos están vendo que tamén participen, non? Que comenten ou que nos conten situacións ou que fagamos un pouco unha maneira máis interactiva, non? Que non sei se formato chapati, máis eu. Sin nada, está aí a caixa de comentarios, se tedes algunha pregunta, algunha dúbida, un comentario, unha experiencia que nos queredes facer chegar, abertas estamos e abertos para escoitala e facervos partícipes a todos para poder solventar o que haxe que solventar. Bon, con información podemos ter o poder para decidir, ¿no? Sobre o noso corpo e sobre os consumos ou os usos que queremos facer de algunhas drogas, porque, por exemplo, o alcohol tamén é unha droga e é bastante accesible, ¿no? O sea, é barata, entón...
e tamén ten a súa influencia na nosa forma de vivir a sexualidade, na nosa forma de vivir a nosa erótica, de como nos comportamos, de como sentimos, de como o noso corpo reacciona, todo eso pues está aí. Así que... Ben, pois vamos a empezar. Comentábamos que o alcohol é unha droga. O temos igual moi estandarizado, non? Pois irnos a tomar unha cervexa, os maiores de idade, isto hai que deixar claro, tomarnos unha copa, sair a tomar algo, pero que é unha droga? Bom, según a Organización Mundial da Saúde, unha droga é calquera sustancia pois, que introducida no organismo, no caso dos seres humanos no noso corpo, no? Altera alguma das nosas funcións, ¿sí? E, de feito, algunhas drogas pois, poden ser, por exemplo, tamén a cafeína, no? Que a cafeína te dá este punto de despertar, no? Ten este efeito de non tengo tanto sono xa. E iso tamén pois, pode ser unha droga, no? Entón, eso, basicamente, é unha droga. Hai outras drogas que tamén están como tamén estandarizadas e moi aceptadas xa na sociedade, como tamén o tabaco, por exemplo. Ainda que son drogas, falamos de drogas porque sí que é verdad que o alcohol e o tabaco están legalizados en España, no noso caso, pero son sustancias nocivas para o corpo. Sí, que a la larga poden tracer consecuencias, no noso caso, no tema que abordamos, no? Na nosa resposta sexual, entón, porque influye, no? Se altera algunhas funcións do noso organismo, pois influye de maneira xeral. Somos seres biopsicosociais, ou seja, que todo o que influye no noso corpo influye na nosa expresión, en como sentimos, en como vivimos e influye tamén na forma como nos comportamos, ou seja, no noso entorno, no? na sociedade en xeral. Efectivamente. Dentro das drogas, do mundo das drogas, que nos podes contar como conceptos básicos que nos poida, que para poder darlle, para poder ir introducíndonos o tema que nos atañe hoxe? Bom, unha cousa é falar de drogas, que tamén, por exemplo, imaginas que ti tes un accidente e ten que ser operada esta persoa, a anestesia, non? Por exemplo, pode ser considerada unha droga, porque precisan ralentizar as túas funcións corporais, ralentizar a túa percepción da... Ai, te perdín. Ahora. Entra no WhatsApp, sinto moito, para que ti poidas pois, soportar a dor e para que te podan operar, porque senón pois, non soportarías, non? O teu cerebro entraría un pouco en colapso. Eso sería unha droga tamén, non? Sexa, pero non sería autoadministrada, por exemplo, vale? Entón, as drogas de abuso, se falamos de drogas de abuso, son sustancias que producen cambios na percepción, no noso comportamento, na nosa fala, na nosa forma de estar, pero que son autoadministradas, ou seja, alteran a nosa forma de ser e de estar, non? Entón, esas serían pois, as drogas de abuso. Tamén é importante facer a diferencia entre uso e hábito, non? O uso pois, pode ser eso, de que sai con as amigas e con os colegas e te tomas un par de cañas, ¿no? E o hábito sería sair todos os fins de semana e todos os fins de semana tomarme 10 cañas e as 10 cañas non son suficientes, tomo máis. Entón, eso sería un hábito para que tamén o meu corpo se vai acostumbrando, adaptándose a estes comportamentos que tengo eu cando tomo esta sustancia. E xa, outro concepto que podemos falar é o abuso, ¿no? Ou seja, é xa un consumo prolongado e que dana e que ameaza a nosa saúde de maneira holística, non? De maneira global. Tamén influye no noso benestar social, no noso benestar mental, no noso benestar físico. Ou seja, xa hai un deterioro físico cando temos unha situación de abuso, non? Mira. Ui, ai. Tamén é bom diferenciar o uso do abuso, non? Non é o mesmo que ter... E además vivimos nunha sociedade que todo celebra con
con comilonas, con alcohol, ¿no? O sea, eso xa está moi interiorizado na nosa forma de vivir. De feito, no confinamento, unha das cousas que máis subiu o consumo foi de alcohol nas casas. É verdade, sí, é verdade. Sí bueno, un estudio sí que corroboraba precisamente esta información, que a compra online, incluso de alcohol, aumentara moitísimo, é verdade. Unha pasada, sí. Podese decir tamén que hai que ter, igual é o fío que estou facendo eu, que do hábito se pode pasar o abuso. Sí, porque, claro, te imaginas que este corpo se vai acostumbrando a esta sensación, a esta percepción, e xa necesita máis dosis para sentir este subidón dos comezos, ¿no? E iso pode transformarse nunha situación de abuso, porque é un hábito, o sea, é unha maneira continuada, é un costume do consumo de todos os días, ¿no? E iso tamén pode estar aí. Claro, é como unha delgada línea entre o uso, o hábito e o abuso, porque ao final casi son encadeadas, se non somos conscientes, podemos chegar a encadear unha con outra, unha detrás de outra. Eso é. Complicado. Dentro das drogas, ainda así, ahora que nos estás temos xa un esquema de que hai uso, abuso, uso, hábito e abuso, hai diferentes tipos de drogas. Sí. Diferentes grupos máis ben, afectanos diferente tamén. Sin alteran de maneira diferente, vale? Pesa que todas ten un obxectivo que é chegar ao noso sistema cerebral a través da sangue, porque este é como o camiñito que va seguindo, e algunhas ten efeitos distintos, vale? Hai basicamente tres grupos, as depresoras, as estimulantes e as alucinóxenas, vale? Entón, as depresoras serían as que ralentiza o teu ritmo físico, que baixan a túa enerxía, baixa o teu ritmo, baixa as túas pulsacións, por exemplo, baixa a túa percepción da vida, a percepción real, e aí podemos meter o alcohol, podemos meter os opiáceos como a heroína, a morfina, a metadona, os tranquilizantes tamén, que tamén é unha droga, as pastillas para a ansiedade, e os hipnóticos, que son as pastillas para dormir, que tamén son drogas, vale? Sí que están moi administradas, non? Na nosa sociedade. Está como que se ve, que non é unha cousa extraña. Non, e de feito cada vez se utiliza máis, non? Se vamos a unha fenda de xénero, vemos que moitas mulleres utilizan, moitas rapazas, moitas persoas que se definen como do xénero femenino nesa sociedade, son altamente consumidoras de pastillas para ansiedade e para dormir, non? O xénero influye tamén neso, e xa os rapaces, iso é estadística, isto é evidencia estadística, os rapaces, homes, aparte a sociedade como que interpela que utilice máis sustancias para estar máis de subidón e para estar máis no día a día, non? Iso tamén está aí presente. Despois falamos algúns datos importantes referente a iso. Outro grupo que falaba era o grupo dos estimulantes. Os estimulantes maiores serían pois, as anfetaminas e a cocaína. De feito, na historia se din que a cocaína e as anfetaminas empezaron a vender nas farmacias como pastillas para adelgazar. Sí, pastillas para perder peso, claro. Ti tomabas unha pastilla desa e limpabas a casa de 3 pisos en media hora, obviamente facías unha actividade física que ibas a adelgazar, o sea, era un efecto... Non, eso é verdade. Sí que sentín, non sei se son as estimulantes, supoño que sí, que tamén se empregaban e se vendían en farmacias antigamente, moi antigamente,
para os estudantes, para manterse despertos, para poder estudar. Pero Bueno, bueno, non sei ti, pero no meu tempo da carreira había compañeiras que mezclaban Coca-Cola con café, o sea, que era como mi madriña, o sea, vas a ter, era o Red Bull de fai 40 anos, de 15 anos, vamos a decir, vale? efectivamente, sí, canta máis cafeína no corpo era a metodoloxía para seguir desperta e estudar ese punto que se te estaba enredando na cabeza, pero sí. Así que de estimulantes temos bueno, a Temos cocaína. máis. Temos as anfetaminas e a cocaína como estimulantes menores. Aí entraría a nicotina, por exemplo, vale? E xa temos as xantinas, que é a cafeína, por exemplo, que tamén entra aí, vale? Que son estimulantes menores, entran neste grupo. E xa alucinógenas teríamos que son estas drogas que producen un estado alterado de conciencia, que poden chegar a distorsionar un pouco as calidades perceptivas, non? Non sei se os acordades de Trainspotting, por Sí, exemplo, cando ten esas películas, non? Alucinógenas que están aí, que ven esta escena do bebé no teito, por exemplo, eso están aí, vale? O sea, é como que alteran o funcionamento cerebral, distorsionando a percepción da realidade, vale? E aí temos o LSD, la mescalina, que serían as setas, os hongos pues, alucinógenos, e tamén entraría os derivados do cannabis, o hachís, todo tamén entra aí, vale? E tamén as drogas de síntesis, como pode ser o éxtasis, tamén está aí metida nas alucinógenas, vale? Claro, a forma que teñen de ser inseridas é bastante diversa, fumadas, ou inseridas a través da oralidade, non? A forma oral, ou a través inyectadas, como pode ser a heroína, ou aspiradas, son formas diversas, pero todas chegan ao cerebro e producen sensacións distintas, eso sí. sí que hai que ter, bueno, como dato curioso, que, bueno, que a min me parece curioso, o alcohol é unha droga depresora. E, sin embargo, cando se sae de festa e tal, é o que máis se soe consumir abertamente, obviamente, porque che dá a sensación de que estás como super a tope. E, sin embargo, está facendo no teu corpo o efecto contrario. Pero quen non se acorda ou non ten un episodio tamén, non? Que pode haberche pasado a calquera persoa de que xa estabas un pouquinho triste antes, te tomas algunhas cañas e te tomas un par de copas e choras e chama a túa exparella e sempre tenha un amigo ou unha amiga, non? Que miña vida é un desastre, ou seja, comeza a rememorar cousas, non? Porque estabas de baixón non é que te vai a subir esta alegría, xeralmente o que vai facer é que te vai amplificar este baixón e esta tristeza que podes sentir, non? E ralentiza, de feito, a xente que toma alcohol e din, que teño moito sono, claro, porque te baixa as pulsacións, te deshidrata, o cal tamén fai con que o teu corpo estexa máis lento, todo eso influi, ou seja que contrariamente do que pensamos, además, pensamos que há un subidón de enerxía e despois há unha caída tremenda. Sí, o sea, totalmente, está como... se usa no ámbito incorrecto, parece ser, porque claro, estás de festa e te tomas unha copa para estar a tope e todo contrario, todo contrario. Claro, acordaros de uso que non é o mesmo que abuso. Non sei se... Eso lo encontro, sí. Falamos de todos estes tipos de drogas, consumo de drogas. Como afecta isto, todos estes grupos, na nosa sexualidade? Porque se xa de por sí eu estou de festa e me paso de copas e de repente teño un sono horrible, o meu habitual na sexualidade será irá polo mesmo camiño, obviamente, non?
Claro, imaginar unha cousa, as drogas pois ten un efeito na túa saúde sexual e reproductiva, non? Entón, se ten un efeito no corpo, pois ten un efeito diverso. Pois entón pode ser a reducción da fertilidade, porque a calidade espermática pois, se ve alterada, vale? Alteracións, pois, por exemplo, na resposta sexual. A nosa resposta sexual ten unha serie de fases, vale? Primeiro está a fase do desexo, que é unha fase moi mental, de me atraes, o meu corpo, non? Pasa alguén que ten un cheiro rico e te faz, eso xa te desperta algo que está aí, non? Eso xa te chama a atención, é algo que está aí. Despois ten unha fase da excitación, que a excitación xa é unha resposta física, unha resposta fisiolóxica, que no caso de persoas que teñen vagina, vulva, pode ser a lubricación, vale? Entón, disminuye a lubricación vaginal, porque se há un proceso de deshidratación, eso tamén pode disminuir esta sensación de excitación, vale? O sea, pode estar aí influenciado. E hai outra fase desta resposta sexual, que sería o orgasmo, que xa o coñecemos, e a resolución. Entón, funciona como un circuito, vale? Se unha destas fases se ven alteradas, pois é un pouco complicado, vale? Dificultades na erección, por exemplo, non? Unha persoa pode ter dificultades na erección porque esta irrigación de sangre nos copos cavernosos, no pene, non estarían pois ben irrigado, vamos a decir, para ter esta erección, vale? Además, as venas de un pene pois son as venas moi finiñas, que no caso, por exemplo, dunha sustancia que é o tabaco, é vasoconstrictor, ou seja, que non fai con que esas venas se dilaten para que poida haber unha erección, ao revés, se comprimen, o cal pode provocar pois, un malestar, porque non tens esa resposta física que che gustaría ter. No caso de persoas, por exemplo, que estexan embarazadas, pois pode ter consecuencias para o feto, risco de aborto, nacimentos prematuros, hai bebés que xa nacen tamén con síndrome de alcohol fetal, que son, non? Tamén pode... ou co síndrome da abstinencia, o cal ten dificultades no desarrollo, pois, óseo, físico, mental, pois iso tamén diverso, non? Non é unha vía concreta, pode alterar ou afectar a niveles superiores, incluso neste caso, claro. Sí, é certo. Tamén as dificultades a la hora, por exemplo, non? Se eu non estou se eu estou nun estado alterado de consciência, pode ser que asuma máis condutas de risco, como o non uso do preservativo, ou acceder a prácticas con as que eu non estaría disposta, e falo en feminino por referirme a persoas, vale? Non estaría disposta a facer nunha outra situación, ou presionar a que unha persoa faga prácticas que xa que eu estou como este estado alterado, pois tamén pode exercer unha situación de violencia. E, obviamente, que sí que tamén hai evidencia científica que está relacionado o non uso do preservativo con algúns usos de sustancias máis para xente xoven. A última enquisa que se fixo o ano pasado do informe do Observatorio de Drogadicción e Adiccións de España falaba que os xovens de 14 a 18 anos, que non é unha idade que se debería consumir, pero sí que hai consumo, está aí, sí. Un 15,8% que se fai durante a educación secundaria, esta enquisa se fai todos os anos e está na internet, podedes ver, asume que non utilizou preservativo nas súas relacións. E no caso de persoas que son consumidoras de cannabis e de cocaína, a cifra sube a máis de 50%. O sea, incrementa bastante ao risco de infeccións de transmisión xenital e bucoxenital. O sea que... Son cifras moi elevadas, penso, tanto para un rango de idade e, bueno, xa quitando que obvian un pouco pois, que hai certos consumos a determinadas idades tamén. Protexerse, o 100%, estar concienciada, por favor.
esta mesma enquisa dá un dato moi interesante tamén, que é que un 20,7% destas persoas que participaron, mirar as edades, de 14 a 18, falaron que tiveron no último ano, se ao longo do ano 2020, algún día que dixo, hostia, non me acordo que fixen onte. Como cheguei a casa? O que pasou? Eu estaba aquí e agora despertei aquí. O sea, é unha cifra bastante potente, non? O sea, repetimos como mantra, uso non é o mesmo que abuso. Así que... Claro, facemos aí fincapé, o uso non é o mesmo que abuso, efectivamente, pode pasar situacións que desexaríamos igual que non pasasen ou non ter estas cifras tan altas, pero para eso estamos aquí, para poder dar máis información, para volver a promocionar os nosos puntos de acceso gratuitos a preservativos dentro das casas da mocidade, que máis vale telo que desexalo. É verdade, aproveitar. Eu sempre digo aos adolescentes nos institutos de decir, mira, en vez de gastar cha paga en comprar unha casa de preservativos, pois tes o COF, tes as casas de mocidade, aproveitar que son gratuitos. Aí está. Sí. Ademais, sí que me gustaría facer fincapé nunha cousiña tamén está relacionado, non, na sexualidade e tamén na violencia ou situacións como de ciclo, non? De moita paixón, entre comillas, vale, as pelexas, consumo, que tamén ten que ver con o ciclo da violencia, vale? Ou seja, son situacións así, non? Que se confunde a búsqueda do prazer, a búsqueda do amor, en esos espazos, así que tamén hai que estar aí vixiando. Temos aí outra charla pendente, me dá a min que temos por aí outro directo con este tema, porque é candente, é candente. Temos tela. Volvemos ao que nos oculta. Falamos agora de drogas na sexualidade, como nos afectan a nivel físico a hora de falar da sexualidade, non? Pero tamén hai outro termo, outra franxa que é na erótica, que non é o mesmo. Claro, hai un mito de que din que non, me tomo dúas birras, me tomo dúas cañas e xa tengo esta valentía de falar con esta persoa, de botarlle un ollo, de mandar esta mensaxe e pensando que isto pois me vai subir aí o desexo e vou estar máis a tope. Bom, se confirma que os estudos falan que se facemos un uso prolongado ou un abuso diso, o deterioro da actividade física é bastante potente, porque además se há unha situación de abuso, unha situación de adicción, de consumo prolongado, a túa cabeza non está preparada, ou seja, o seu cerebro xa non está a mesma predisposición para disfrutar que non sexa a través do consumo. Entón, hai un deterioro da actividade física, un deterioro na expresión dos desexos. A erótica ten que ver, é un concepto que fai referencia á expresión dos desexos, dos gustos, do que me mola, do que me pone e como me pone, por exemplo. Entón, eso como que crea un pouco de cortocircuito no noso cerebro e non o expresamos ben, non? Xa... Unha nube extraña que nos fai... Tamén, por exemplo, non pode haber consecuencias físicas como a baixada da testosterona, a dificultade para a eyaculación, o que falábamos, dificultade para a erección, non? E se eu teño os meus sentidos un pouco así idos, vale? É bastante difícil que, ademais, por exemplo, imagina, poida pôr un preservativo de maneira correcta. Ou que o retire tamén de maneira correcta, que xa o pasou, non? Estamos pensando que moitas veces o proceso de como actúan determinadas drogas no noso corpo pois non é totalmente inmediato, e no momento en que poñemos ese preservativo, pois a noso cerebro ainda pode coordinarse co corpo, pero a hora de retirada, aí xa podemos ter un problema.
Claro, tanto para preservativos para penes como preservativos para vaxinas, o sea que tamén hai que saber introducilo e retirarlo. E tamén o uso das bandas de látex, non? O sea, non temos a percepción de que podemos utilizar as bandas, os cuadrantes de látex, que son para prácticas bucoxenitais, e que tamén podemos utilizar para ter unha protección se queremos ter estas prácticas eróticas. Entón, se a miña baixa percepción do risco neste momento é pouquiña, porque estou coa cabeza nas nubes, porque teño, imagina, non? Teño o corpo máis relaxado, ou estou nun proceso de excitación tan grande que non me deixa aí pensar, eso pode trazer consecuencias, ¿no? E é importante tirar. Hai unha relación entre drogas e xénero. Xa nos dixeches aí que había, diversos datos curiosos, cifras sobre todo, pero que non actúan as drogas do mesmo xeito para persoas, dentro das persoas, me refiro, influe o xénero, verdade? Sí, influye. Mira, os últimos estudos que se fai dicen que o tabaco está equiparado, máis ou menos. Tamén son estudios que aí tamén temos que poñelo con pinza, que son estudos moi binarios, vale? Non falan de homes e mulleres, non falan de outras identidades, o cal aí temos que dar un tirón de orella tamén nos estudos e decir, oye, hai outras identidades, entón temos que amplificar un pouco este marco. Pero, bon, dos datos que temos, se fala que o tabaco sí que há unha equiparación do consumo entre homes e mulleres. No alcohol rexístrase o incremento de consumo nas mulleres, de feito elas consumen máis dentro da casa, no caso de adiccións de alcohol, non? Se xa un consumo máis pechadiño, un consumo máis dentro da casa, e iso está aí. Elas utilizan máis tranquilizantes e eles utilizan máis drogas estimulantes, vale? Para estar un pouco máis a tono, ¿no? O sea, para estar un pouco máis vivo nesta sociedade que tamén é unha sociedade que dicotomiza moito, ¿no? O sea, os papéis e os roles, os estereotipos. Isto tamén responde a un reflexo, ¿no? Un reflexo social do que vivimos. E unha cousa que sí que me gustaría falar, tengo aquí un pouco de chuleta, por eso miro para baixo, pero son moitas cousas, que a mocidade asocia a violencia contra as mulleres e o consumo de alcohol e drogas. Segundo o barómetro do Centro Reina Sofía, un 40% dos mozos, vale? E un 39% das mozas consideran que as sustancias influyen na violencia de xénero. Eles teñen máis medo de que cando consume algún tipo de sustancia meterse en pelexas, en roubos, en situacións de que me pode danar físicamente, ou que eu teña que expresar unha violencia para estar ali, me teño que facer un machote, sí, e elas expresan o medo máis para a parte erótica, a parte sexual, medo de abusos, medo de violacións, medo de acceder a prácticas que non quixeran ou que non foran prácticas consentidas, vale? E iso son estadísticas que están aí, ou seja, que o xénero tamén influye na forma como consumimos, non somente na nosa parte biolóxica, que xa vimos algunhas consecuencias físicas, pero tamén na parte relacional e social. E iso é forte, ou, bueno, resultame forte que desde a mocidade, volvemos outra vez, son números, pero altas porcentaxes se vexan así reflexadas dentro da mocidade, que xa o extrapolen directamente e que se poida relacionar directamente coa violencia de cara ás persoas en xeral, porque, bueno, resulta moi forte a min. Outra que tamén nos fai así unha visión xeral sobre iso é que un 6,7% dos rapaces e das mozas que consumiron alcohol no ano pasado de 14 a 18 anos
dixeron arrepentirse de algún encontro erótico que tivera, vale? Con o consumo de alcohol, vale? O sea, se arrepentiu de ter tido algún encontro erótico con alguén. No caso de consumo de cocaína, un 29,1%, e no caso de consumo de cannabis, un 25%. O Me superan, estas cifras, a verdade, o sea que... E non son informes de, está falando de 1990, non, do ano pasado, que están aí na red, que se pode baixar e que calquera persoa pode ver, vale? Son datos preocupantes e incluso xa non só polo que decíamos, non só pola cifra, pero que son conscientes. Son conscientes de que somos capaces... Son conscientes de que asocio o consumo de drogas á violencia. Son conscientes de que me arrepinto despois de... Bueno, moito traballo temos por aí. Sí. A ver, hai uns factores que tamén influyen no consumo, non? A personalidade, se unha persoa ten problemas no control da súa expresión da rabia, da súa expresión do nervosismo, ou unha persoa que utiliza a violencia para expresar a súa desconformidade co mundo ou nas súas relacións de parella, sí que há un incremento destas situacións, iso sí. Vivimos nunha sociedade que utiliza, por exemplo, o alcohol ou o consumo de outras sustancias como para xustificar esas situacións de violencia, que iso tamén está aí e que eu sempre nos institutos costumo falar, non? Imagina que esta persoa estivo no bar con os seus colegas, super a gusto, se tomou as súas birras, estaba de risas, e saiu do bar, ou seja, no bar non pegou o camarero ou a camarera, non pegou os seus colegas, se foi para casa no taxi, non pegou a persoa taxista, andou pela rúa e cruzouse cos veciños e tampouco pegou os veciños ou as veciñas, pero xusto chegou a casa e montou un pollo da hostia. Ai, caramba. Entón, efectivamente, ai, caramba. Entón, pode ser algún factor que estexa aí que influye, vale? Pero nunca para nada xustifica situacións, non, de violencia ou de violencia sexual, que tamén pode ser que sexa violencia, vale? Por eso sí que influye na nosa visión e na nosa vivencia da sexualidade. Sí, aí sí que hai que estar pendente de, bueno, se un é consciente de que ten esta conducta tamén, non? Pois saber que hai que parala, freala, e hai métodos, hai formas de buscar axuda, é moi importante tamén, o sea, non é cargalo e volvo a salir al bar e a ver se me pasa. Non, porque é probable que volvas a casa e é un ciclo, igual que falábamos antes do ciclo da violencia da violencia de xénero, por chamalo de algún xeito. Este tamén é un ciclo. Sí, porque a adicción pode ser unha situación de violencia contra unha mesma, non? Contra unha mesma persoa, ou seja, é moi difícil soportar esta realidade na que vivo e utilizo esas sustancias para evadirme, non? Si me quero, voume, non? Parafraseando aí a Lola Flores, si me queréis irse, non. Eu, como non me quero, vou. Entón, temos aí que traballar o bo trato, o cariño a unha mesma, as relacións de amor co noso corpo, fomentar este tipo de espacios onde podemos, pois, por exemplo, comunicar e falar sobre iso, buscar axuda. O sea, hai moitísimas persoas que estamos para axudar e para acompañar a calquera e preguntar tamén, porque a veces non temos moita idea de como pode influir no noso corpo e na nosa mente e nas nosas relacións e buscar información, a información te dá poder para poder decidir como quero estar. Seguir actuando ou non seguir actuando. Vamos a decirlles aos nosos espectadores que estén agora que se teñen alguna pregunta, alguna dúbida, temos aí ese caixonciño de comentarios
Se queredes, é o momento de facer eso xa durante toda a entrevista, podíades preguntar sin problema, como xa vos comentara, pero recordamos, podedes preguntar, intervir, soltar comentarios, e se non o queredes facer por aquí, que tamén é importante, vamos a facer recordo de que aquí, que estamos de pantalla a pantalla, Jan tamén está para vos. Se precisades ter un asesoramento porque tedes algún tipo de dúbida, xa non só co consumo de drogas, que é o tema que nos... Ai, mira, por aquí temos algo... Unha pregunta, stop. Estamos de festa e unha amizade pasouse co consumo de algunha sustancia. Como podemos acompañar nese momento antes de que teña algunha conducta de risco? Como podemos acompañar? Boa pregunta. Como podemos acompañar a unha persoa que pode estar nun consumo de sustancia? Aquí o que xeralmente ocorre é que a persoa non se dá conta, non, de que está nun estado moi alterado e que pode ter este problema, non? Primeiro, se estamos con máis persoas, buscar axuda, penso eu, non? Se xa non é o mesmo estar ti con esta persoa soa, imagina estar un grupo de amigas e que sexa un grupo de amigas a que poida axudala e acompañarla a casa. Hidratar, beber moita auga. Se esta persoa, por exemplo, está no proceso de deshidratación por o consumo tanto de cannabis como alcohol, como a cocaína, que tamén deshidrata moito, ou o M, que sube moito, ten un subidón de temperatura. Entón, hidratar, non? E tentar que esta persoa, levar esta persoa para casa ou un espazo máis seguro. Imagina que non estamos nun espazo, nun festival, que agora non temos festival, pero gaya que cheguemos un momento a ter festivais, ou gaya que volvemos a esta normalidade, entre comillas, e tentar axudar na protección basicamente física. Creo que aquí prima, no? O feito de que há unha integridade física desta persoa que ela non é capaz de cuidar neste momento e que tal vez se ampare en nós ou que somos as amigas ou que somos as persoas que estamos ali con ela e que a podamos axudar. E se non damos conta nós soas, pois pedir axuda. Pedir axuda, creo que é importante. Sí, que é verdade que moitas veces dentro de casi todos os grupos de amigas e de amigos, sempre hai alguén que é como que o que está como máis pendente moitas veces pasa de que todo vaya ben, de que pasemos todos ben, o máis relaxado igual, pero moitas veces esa persoa sola non é capaz de acompañar as súas amigas que están xa entrando nunha conducta un pouco que parece que se está revolucionando. Entonces, sí que estou de acordo con todo en que xa debemos de pedir máis axuda, se cabe, para poder facer entrar en razón a esa amiga, ese amigo, compañeiro ou incluso algún desconocido o que estamos intentando axudar aínda non coñecendo. Claro. E protexernos entre nós, non? Se ademais se falamos moitas veces, e aí falo xa desde unha perspectiva de xénero e tamén feminista, imagina, non? Que ten a unha amiga que está unha persoa molestando, e esta amiga pois non está en condicións de responder, non? Se xa arrouparnos, buscarnos, cuidarnos entre nós, porque todo mundo ten dereito tamén a algún momento sair de festa e pasalo ben. Non sabemos as circunstancias que poden levar a unha persoa a pasar do uso ao abuso, non? O abuso pode ser algo moi puntual. Nesta noite, pois, tomei demais, ou, imagina que non comín, non teño... E estas dous cañas, estas tres, que nun determinado momento non me sentaría mal, agora me sentan fatal, ou sinto que o meu corpo pois tampouco está ben, entón poder acompañar nese sentido esta persoa, explicar as súas demandas tamén, non? Se xa está pendente dela, iso é importante.
se está chorando, pois acompañala no choro tamén, porque la vida é así. Si non deu baixón, pois tamén, a amizade tamén está aí, ¿no? Para todos os momentos. Intentar pasalo ben sin ser tamén con abuso, ¿no? O sea, temos oportunidades de pasalo ben, disfrutamos máis como cando somos máis conscientes do que estamos a facer. O corpo precisa entrar en un proceso de conversa cerebral co sistema parasimpático e simpático para que a súa resposta sexual sexa proveitosa, sexa gozosa, sexa rica, ¿no? Sexa, oye, tal vez neste momento o que máis nos interesa sexa dormir e o día seguinte, pois, darnos un pouco máis de cariño erótico nese sentido, ¿no? O sea, agora, no, creo que non temos moitas condicións, entón... No. E que non hinchemos as cifras de arrepentimentos de haber metídonos en situacións que non queremos. Non máis, a verdade é que xa son cifras da mondas. Bueno, coméntanos, vale, xa imos rematando, pechamos por aquí. Quedamos igualmente a vosa disponibilidade, vale? Correo electrónico, podedes nos mandar un correo, como comentaba antes, pois para ter unha cita porque temos unha dúbida e já nos pode axudar. Non dubidedes, estamos aquí para vos, para axudarvos, para poder facer esa conexión entre dúbida e resposta, vale? Imos a ver se podemos ir xa facendo efectivos eses asesoramentos, por se queredes ter unha reunión, pois o mesmo. Queremos planificar unha reunión, que nos deixou por aí o seu correo. Perfecto. galicia@fpfe.org. Podedes contactar con ela, vale? Para calquera dúbida. Moitísimas grazas, Jan. O sea, creo que imos ca cabeza moblada, que é importante, e concienciados sobre cifras, sustancias, usos e abusos. Sí, é importante. Pois moitas grazas, sempre é un placer falar contigo, verte, e aquí quedamos para o que precisades. Moi ben, Jan. Bueno, o dito, rapaces, rapazas, vémonos próximamente, estamos en constante movimento e actividade, e nos vemos polas redes, e incluso nas casas da mocidade, que estamos abertos. Podedes vir pasar aquí unha tarde amena, acceder á información que precisedes e incluso os preservativos gratuitos que ofrecemos. Eso es. Moitas grazas. Ata logo. Cuidaros moito.